O Comité Clínico Galego analiza se endurece restricións polo gromo con 79 contagiados que se originou en Mallorca. O Sergas tenta frear a transmisión e amplía as probas a 5 institutos de Pontevedra, onde está o foco central dese gromo con 50 positivos. Hai xa 340 galegos en corentena. Vendo tamén a evolución deses casi 340 nados que temos agora a raíz das probas. Por lo tanto, bueno, ainda é cedo probablemente para dimensionar se isto vai modificar as condicións, as restriccións da provincia de Pontevedra en xeral ou da área sanitaria de Pontevedra ou a de Vigo neste caso. ¿No? Ola, que tal? Moi boas tardes. Mañá chegan 90 estudiantes galegos de Mallorca aos que se lles van facer as PCR no propio aeroporto. Avanzou no conselleiro de Sanidade, quen tamén deixou claro que non se cumpriron as medidas mínimas contra a COVID nesta viaxe. Sí, é o que é aínda peor. Julio García Comesaña alerta de que os mozos non están acudindo aos cribados para evitar o avance destes contagios. Mónica. Sí, preocupa a baixa participación dos estudantes neste cribado na última xornada. Dos 50 mozos que estaban citados, tan só 28 acudiron a realizarse a proba PCR. Con todo, as autoridades sanitarias fan un chamamento e animan os mozos para que participen nos cribados e esténdeno a 5 institutos máis da cidade. O obxectivo, frear a expansión deste brote na cidade de Pontevedra, que xa é o maior de toda Galicia. É necesario e así temos a seguridade de, se non o temos, pois a seguridade non telo, e se o temos, pois quedarnos na casa e listo. Pois pareceme fatal, porque é unha falta de responsabilidade total e deberían vir a comprobalo. Os contagios seguen á alza en toda a comunidade. O Sergas notificou hoxe máis dun cento de positivos novos e, aínda que hai altas curacións, o número total de infectados tamén segue subindo, Mónica. Sí, Galicia sumou nas últimas horas 56 casos activos de coronavirus e volvemos a superar esa barreira, 2.500 infectados. As autoridades sanitarias advírtenos de que se trata de gromos bastante numerosos. O propio conselleiro de Sanidade pedía esta mañá que, na medida do posible, se eviten as celebracións de fin de curso, por suposto, os botellóns e, en xeral, todos os eventos de familiares ou de amigos que reúnan un gran número de persoas. Cuando se producen estos brotes tan intensos, desde luego se produce en una situación en la que las medidas de precaución no se han tenido en cuenta y se han estado sin mascarillas, sin distancia, etc. Pois, a pesar da situación que estamos vivindo esta fin de semana, volvimos ver botellóns nas rúas galegas, imaxes que provocan indignación, como estas de Vigo, Plaza de Estrela, Zona Bella ou a Praza de Portugal. As patrullas tiveron que empregarse a fondo para disolver estas festas que xa eran ilegais antes da pandemia. En Ourense, máis do mesmo, botellóns na rúa e festas ilegais. Aquí as imaxes tamén falan por sí soas, sen distancia, sen máscara, molestando os veciños e deixando atrás unha auténtica desfeita. Imaxes como estas fan moito dano ao sector do ocio nocturno, que ten previsto volver a abrir este mesmo xoves. As discotecas e pubs temen que a súa imaxe quede prexudicada mesmo antes de abrir. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, di que as normas que se fixeron pro sector son estritas e avanza que a intención a día de hoxe é reabrir o ocio nocturno tal e como se acordou co sector. Imos ver estes días, están por chegar algúns procedentes de Mallorca, algúns rapaces, bueno, todo estaría nesa evolución, pero, desde logo, a intención a día de hoxe é que se poida producir a reapertura en todas as zonas. Sí. E aqueles de vostedes que estean pendentes de poñer a segunda dose da vacina, seguro que votan contas de cando lles pode tocar por se os pilla de vacacións fora de Galicia. No Telexornal Mediodía falamos cos expertos que nos aclaran que se pode atrasar algo a segunda dose, pero que o mellor é vacinarse xa. No se puede comparar vacaciones con protección. Hay que quedarse y vacunarse, ¿verdad? Y luego se va de vacaciones una vez, pues no pasa nada. A pandemia tamén estivo presente hoxe na entrega en Santiago das medallas Castelao. As condecoracións que concede cada ano a Xunta para recoñecer o traballo de persoas ou institucións. O que fora home do tempo da Televisión de Galicia, Santiago Pemán, foi un dos galardoados. No acto, o presidente da Xunta asegurou que Galicia xa rexorde da negra sombra da pandemia. Rexorde a Galicia das cercanías. Despois desa negra sombra moi longa, a que o noso pobo respondeu coa arma do sentidiño. Non debemos gardala,
ten que estar sempre a punto porque nos situamos nunha transición. En a economía falaremos da reforma das pensións. O Goberno e os axentes sociais acaban de chegar a un principio de acordo. Pactouse que desapareza o chamado índice de revalorización aprobado polo Goberno Rajoy e que establecía que, se a economía ía mal, as pensións subirían como máximo un 0,25%. Polo tanto, as pensións subirán segundo suban os prezos. E máis novidades, desincentívase a xubilación anticipada, pero menos do que inicialmente pretendía o Goberno. A idea é que os españois traballemos máis anos. A 24 horas da reunión entre o presidente do Goberno e o da Generalitat, Pedro Sánchez descarta a participación de Oriol Junqueras, o líder de RC, na mesa de diálogo de Cataluña. O xefe do Executivo coincidiu con Pere Aragonés na inauguración do Mobile World Congress, a feira a que tamén acudiu o rei. O presidente catalán volveu a non participar no saúdo ao monarca. Si se fixeron unha foto xuntos, pero non percorreron xuntos a feira. En los sucesos contaremos yes a agresión que sufrió José Manuel, un operario do servicio de limpieza de Carballo, así quedó después do empurrón que lle deu otro hombre contra una pared. O parecer, o agresor estaba golpeando unas máquinas expendedoras cuando José Manuel lle chamó a atención y la respuesta fue a violencia. Ahora pide colaboración para tomar. Me metió tal empujón que la mala suerte es que me di con una esquina de mármol de una pared y el destrozo es este. Pues mira, 13 centímetros de becha, 6 grapas que me han puesto, me han cosido con hilo. E non hai pandemia que poida co atractivo da Ribeira Sacra. As cifras de reservas nos aloxamentos reflicten que vai ser un verán que roldará o cheo absoluto. Xa este mes de xuño, a Ribeira Sacra acadou unha ocupación media do 70%, que nos meses de xullo e agosto podería chegar ao 95%. Principalmente é grazas ao turismo interior, visitantes chegados de toda España e tamén de Galicia. Está remontando como estuviéramos antes da pandemia. Cambiou un pouco o cliente porque os estranxeiros todavía non chegan, pero eso supliu no a xente de Galicia e a xente de, en general de toda España que xa está chegando. E este lunes imos ter un ceo con nubes e claros e o norte ainda podería haber algún chubasco illado. As temperaturas non van ter cambios, así que adeus e volverá a ser unha xornada fresca para esta época do ano.